Ben, benvidos ao auditorio do Grove. Recordamos a todo o mundo que teñan os seus teléfonos apagados ou en modo avión. Moitísimas gracias.
Boas noites e boas festas, o Grove. Benvidos a todos e a todas a este concerto de fin de ano. Que bonito é ver este auditorio hasta a bandeira. É que non entra nadie máis. De feito, penso que as entradas agotáronse en 1 hora ou 2 horas. O ano que ven van ter que facer 2 funcións para que todo o mundo seguir este concierto que ahora mismo se está a emitir a través de todo o Grove nas redes sociais. Vexo moita xente elegante hoxe aquí, que se note que hoxe que estamos a celebrar é unha gala que é unha gala especial, é unha gala do concerto de fin de ano que por segundo ano consecutivo temos aquí no Grove. E esta cita vai se converter nunha cita de referencia. E non son as Rías Baixas, porque eu sei de boa tinta que hoxe hai aquí xente que viu desde Riad, en Arabia, desde California, en Estados Unidos, e están aquí. Entonces, esta cita vai ser unha referencia non só nas Rías Baixas, sino a nivel mundial, que o sepades. Que quere dicir isto? Quere dicir que no Grove estamos a facer as cousas ben, e que se falamos de música, o Grove, a Península Meca, é un sitio no que hai que mirar, é un exemplo onde buscar músicos, onde buscar talento. Así que que mellor maneira que poñer o fin de ano, poñer o broche de ouro a este 2024, que con un auditorio cheo de xente que quere disfrutar de boa música. Como acabamos de comprobar, arrancamos esta noite máxica, todas estas datas, o Nadal, a min encanta o Nadal, son fechas que teñen un encanto, que nos levan a nosa niñez. Pois como acabamos de comprobar, arrancamos esta noite máxica cun vals, Olas del Danubio, magistralmente interpretado por, non iba a ser de outra maneira, pola banda de música do Grove e maravillosamente representada en formato de baile por unha parexa que son Álvaro Lamas e Alba Besada. Así que pido un fuerte aplauso para eles. Antes de continuar, eu xa non salgo hasta o final do concerto, quero aproveitar para presentar a todos e cada un dos artistas que esta noite van pasar por riba deste escenario. Entonces, por un lado, imos escoitar o tenor galego César Torres, un tenor versátil, cunha trayectoria espectacular e cun currículum envidiable. Por outra banda, imos disfrutar dunha, e aquí estaredes de acordo comigo os que sodes do Grove, dunha das mellores voces actualmente en Galicia, e que nós temos a suerte de poder dicir que é daqui, que é do Grove. A soprano Rita Dorado. Moitos de nós xa a coñecemos, porque xa nos puxo a pel de galiña en máis dunha ocasión aquí no auditorio do Grove. E, para rematar coa parte dos cantantes, tamén vamos disfrutar dunha xovencísima soprano, alumna da Escola de Música daqui do Grove, e que tamén xa levou máis de unha ovación aquí neste auditorio, Martina Castro. E por último, e non menos importante, recordade, van pasar por aquí en riba o coro infantil da Escola Municipal de Música do Grove. Nenos e nenas da nosa vila que van a acompañar en diferentes momentos desta velada a esta fantástica banda. Estamos a piques de pechar este 2024 e non hai mellor maneira de facelo que con un concerto que está inspirado, este concerto está inspirado nun dos mellores concertos e máis recoñecidos que hai no mundo, que é o concerto de Ano Novo de Viena. Recordade, no 2025 vai a estar Viena e o Grove. Así que non vos entreteño máis e deixo vos cos auténticos artistas. A banda de música do Grove.
Ben, non sei se vindes preparados para momentos destes, vai haber uns cuantos, vale? A hora de escoller programa para este ano, tiñámoslo complicado despois do concerto do ano pasado, que penso que dou un listón bastante alto, baixo o noso punto de vista. Evidentemente, escoller un repertorio que polo menos igualara o nivel do ano pasado estaba bastante, bueno, pues bastante difícil. Penso que o conseguimos, ao final do concerto vos diredes. Entonces, ao largo da noite vai haber unha serie de momentos pois así un pouco máis intensos, como pode ser este, que acabamos de escoitar nas voces tanto de Clara, de Rita, como se nos fai chamar agora, como de Martina, que como bichedes, aparte que teñen dúas grandes voces, son moi novas, co cal teñen un futuro impresionante por diante. Nada, como decía, costounos moitísimo conseguir un repertorio que pudera estar á altura do que se fixo o ano pasado. Penso que o conseguimos, xa veremos despois. E houbo que descartar moitas cousas, tuvemos un montón de propostas e unhas foron quedando, outras foron sacando, e ao final o que buscamos foi un pouco un fío conductor donde pasáramos por distintos países do mundo, música que fora casi toda feita no século XIX e no século XX, e que a maioría delas tuveran que ver coa auga, vale? Evidentemente porque sodes un pobo que, supoño que directo ou indirectamente, moita da xente de aquí vive da auga, neste caso do mar, e entonces tiramos un pouquiño por aí. Escoitachedes o primer tema, Olas del Danubio, dun compositor rumano, posiblemente a obra máis importante dese país a nivel música clásica, donde ele intenta con música expresar pois como circula ou como pasa o Danubio por Rumanía. Na segunda, que acabamos de escoitar, pois a Barcarola dos contos de Hoffmann, de Offenbach, está basada pois nese movimento das góndolas,
pois esas cancións que cantan algúns deles en torno ao amor, etcétera, etcétera. Penso que está bastante ben conseguido. E agora vamos, evidentemente, neste caso non ten nada que ver co mar, nin coa auga, pero vamos con unha aria, unha das máis famosas e recoñecidas da ópera, como é la Donna Inmóvile, interpretada por César Torres, e esperamos que disfrutedes moitísimo do concerto, e, como sempre, esta primeira parte vai ser seria, e os que vindes habitualmente sabedes que a segunda habrá un pouco de rock and roll. Vale. La donna immobile, qual piuma al vento, muta l'accento e di pensiero, sempre un amabile, leggiadro viso, in pianto in riso, è il menzognero. La donna immobile, qual piuma al vento, muta l'accento e di pensiero, sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida, mal cauto il cuore, pur mai innocentesi, felice a pieno, chi su quel seno non liva amore. La donna mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, e di pensiero. Chega outro dos momentos, penso que importantes e chulos da noite, posiblemente a actuación que máis vos vai a gustar, polo menos unha delas, que é a que vamos facer agora, posiblemente dun dos signos máis famosos e máis tocados da música contemporánea, como é o Aleluya de Cohen, e que van a interpretar os nenos e nenas do coro da Escola de Música, que irán pasando pouco a pouco, vale? É unha canción que cando saleu prácticamente non tuvo importancia, pero co paso dos anos foi collendo máis auxe, máis importancia a nivel musical, e que hoxe se interpreta en todo tipo de eventos. Hai unha boda, Leonard Cohen. Hai un entierro, Leonard Cohen. Hai un tal cual. Vale, por qué? Porque mezcla moitos elementos místicos, religiosos, personais, etcétera, etcétera. Bueno, pois supoño que dunha vida como a que tiña Cohen, un pouco convulsa, e que nesa cabeza habería, pois, seguramente, moitos focos artificiales. E despois, evidentemente, ten outra peculiaridade, que para conseguir a canción que desescoitar,
tuvo que escribir máis de 80 versos hasta que se quedou cos que el consideraba que eran os mellores para a canción. Vale? Por favor, todos os que están facendo señas aos nenos, no, porque os despistades, e despois en vez de cantar igual bailan. Vale? Estamos, chicos. Un forte aplauso para os nenos. Non sei vos, eu porque teño a chaqueta, pero teño os pelos de
Como decía Cruyff, a galiña de piel, ¿sí? Tal cual. Eso que parece fácil non é, son moitas horas de ensayo, moitas horas aguantándonos a todos, sobre todo a Laura, que evidentemente ten unha paciencia bárbara, sí? E que, bueno, pues xa vichedes o resultado. Ben, continuamos. A seguinte tamén é un momento especial, pero neste caso para min, sobre todo, porque... Sí, non? A peza que vamos tocar a continuación é a primeira vez que se vai tocar. O sea, unha peza que se fixo para que estrenáramos nós, co cal ides ser os primeiros en escoitala, nós vai ser a primeira vez que a tocamos en público. E por que vai ser especial para min? Pois porque é composta por unha persona a cal teño moito cariño, somos amigos fai moitos anos, incluso, bueno, pois poderíamos decir que máis que amigos somos irmáns, ou un pai e fillo non, porque non hai tanta distancia de edad. E é especial por eso, porque tuve a suerte de tocar algún estreno del, pero nunca dirixilo, e teño máis suerte aínda de porque xe está aquí no medio. Entonces, Xosé Carlos, non sei onde andas, espero non estropeala moito, vale? Non sei onde andas, levanto unha man, espero non estropeala moito, vale? Moitísimas gracias. Damos cho antes, por si sale mal, sabes? Que non te queixes moito, así xa estás. O dito, fai moitísimos anos que nos conocemos, para min é un placer, un orgullo e evidentemente esa tensión. Nada, a obra vai sobre un poema de Manuel María, dos poemas que ten a Compostela, e trata, pois, bueno, pois un home atormentado por unha serie de cousas e non vamos a dicir nada máis. A ver se vos notades ese tormento na obra. Vale, home. Son os nervios e a tensión de directo. Temos solista, a voz. É que senón, ese poema a ver onde queda, vale? O musicado está moi ben, pero sin a letra igual non tanto. Sinto, claro. Non pasa nada.
Démolle esa choiva largacía que me cai na carne e na conciencia, con vontade de laio non laiaba. Compostela meterse venos veas, escurecer cose reflexo chama, o meu raio de luz tristurecido.
Bueno, seguimos con un tema dos chicos del coro, da película, da banda sonora. Outra vez van a cantar os nenos. Non sei se vos está gustando de momento. Seguro? Se non vos gusta, podemos deixar aquí xa. Seguro que sí, non? Ben, o que di que no, pois hai un no por aí, pois non pasa nada. Pois non vou gastar a broma de ao sair devolvemos os cartos porque xe non. Vale. O día que tocamos gratis, sí, pero xe non. Repito, vale, eso que parece moi fácil ahora que van facer os nenos outra vez, non é tan fácil, é moi complicado, dá moitísimo traballo, porque evidentemente hai algúns nenos e nenas que sí saben música, outros que non, entonces compaxinar todo eso e conseguir que vayamos todos xuntiños é bastante difícil, aínda que despois o resultado dé a sensación de que é moi fácil. Los chicos del coro. Del vaso si léger,
Ben, para os que están impacientes, xa casi estamos chegando ao rock and roll. Xa casi. Estamos aí a un pasito de fiesta, gala e demás. Nada, vamos tocar outro tema da película Los chicos del coro, outra vez cos nenos como protagonistas, e despois xa, como dixen, rock and roll hasta final de fiesta. Vale. Seguímonos divertindo ou aínda non? Sí, seguro. Esta é a última, a seguinte xa quero palmas, cantar, bailar, o que se poida, evidentemente, sí? E todo o que se vos ocurra sempre cando, guardando compostura, que despois algún se ven arriba e igual isto salta todo polos aires. Non é cuestión deso. Pasalo ben, sí, pero non moito máis. Nada, o dito, casi rock and roll. Vamos tocar un tema ahora, co que xa abrimos a veda para final de concerto, cousiñas máis movidas e máis alegres. Penso que de sentimentos a flor de pel xa chegou. Vamos tocar unha cousiña ahora que o compositor colleu un montón de retales, xuntounos e creou a peza que ides a escoitar. Neso escoitanse moitas frases de, non vou dicir cantas, a ver cantas recoñecedes, de melodías moi coñecidas, vale? Xa vos digo que hai máis de 10 e algunha máis de 15, vale? A ver cantas recoñecedes. O tío colleu un montón de melodías máis ou menos coñecidas, meteunas na coctelera e saleu o que ides escoitar ahora. Ides escoitar cousiñas por aí atrás tamén, sentidevos libres para dar palmas, para cantar si queredes, para bailar, para o que sea, estamos de festa.
por casualidad? Alguén as contou? Cantas? Cantas? Houbo quen estuvo buscando... Son 30, sí señor. Houbo quen estuvo buscando en Google aí, mentras tocábamos. Aí estuveron bichos aí. Ben, nesta sí que tendes que cantar. Tendes que aplaudir. E tendes que contestar. É unha peza moi conocida. Cal é o primer villancico que sale? Arre borriquito. Arre borriquito, campana sobre campana, y menino de quién eres, Y Navidad. e feliz Navidad. Vamos tocar o villancico de Rosana. Supoño que os máis maiores sonará tara, ta, tara, ta, ta. ¡Hey! ¡Oh, yeah! Vamos a repetir. Tara, ta, tara, ta, tara, ta, ta, ta. Hai quen está máis atento aquí, Sí? Vamos a ensayar unha vez máis. Ten que salir clavado. Tocamos melodía para, pa, ¿sí? Tocamos melodía. Le vamos todos lo mismo. Para, ¿sí? Esto no está preparado, Estamos. 1, 2, 3 y... Aprobados todos. Repetimos villancicos, campana sobre campana, dime arre borriquito. Campana sobre campana, dime niño de quién eres y Navidad. Son estrofas pequeniñas, Se eu si vemos que tal, xa vos corto, vale. A ver como sale. Espero non ter que volver a repetilo, ensayalo, vale? O sea, temos tempo hasta as 12 da noite, o sea, non hai problema. Os que me conocen saben que non hai problema. Estamos? Estamos! Para que todos los días en Navidad. Stop, stop. No. Ah, A ver, estamos ao que hai que estar ou non? ya, Xa? ya. Xa podemos? Sí. Moi mal, Lía. O chulo que nos estaba quedando, me cago en la verdad. No será posible esto. ¡Vamos! Para que todos los días en Navidad, para que cada deseo se haga realidad, para que el mundo sonría al despertar, para que se abra la puerta y no se cierre más.
ficou mal. Podemos contratarvos para a siguiente gira, non hai problema. Clara, onde estamos? Ben, ahora vamos a interpretar posiblemente o villancico máis descargado das Navidades. Cal é? Si contestamos os maiores é ese, que é ese. Si contestaran os nenos é Rudolf. É un destes. Espera María Carey, vale. O máis descargado, o máis escoitado, teño que dicir que hasta aburre a veces, pero é chulo. Entón vamos a tocar e neste caso vai a cantar Clara. Bichedes como é rock and roll, que cambiou hasta a indumentaria. Inocentes, estamos, ahora en serio, va. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need, and I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my home, more than you could ever know. Make my wish come true, baby. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, all the lights are shining so brightly everywhere, and the sound of children's laughter fills the air, and every wind is singing. I hear the sleigh bell ringing. Someone to bring me the one I really need. Won't you please bring my baby to me? I want a lot for Christmas. There is all I'm asking for. I just wanna see my baby standing right outside my door. I just want you for my home, more than you could ever know. Make my wish come true, baby. All I want for Christmas is you. It's you, baby. Oh, all I want for
Dixen vos ou non vos dixen ao principio da noite que esta iba a ser unha noite máxica e así foi. E se aparezco eu é porque xa encaramos a recta final do concerto de fin de ano deste ano 2024. Pero, antes de que nos despidamos, eu o que quería facer era agradecerlle, que todos lle agradezcamos, os que estamos aquí, a 3 persoas o traballo que están a realizar. Porque vos podo asegurar, xa escoitábamos a Víctor, que isto leva moitas horas, que isto leva moito traballo, pero sin estas 3 personas en concreto, non hubiera sido posible haber pasado esta noite máxica que pasamos aquí hoxe no Auditorio do Grove. Entonces, en primeiro lugar, quero pedir un fuertísimo aplauso para Laura Losada, directora do Coro Infantil da Escola de Música do Grove. En segundo lugar, hai que agradecerlle o traballo que fai a diario na Escola de Música de O Grove o director da Escola de Música de O Grove, Carlos Ouviña. E agora vamos pedir un fuertísimo aplauso porque nós que o coñecemos sabemos o esforzo que hai detrás, o traballo que hai detrás, o sacrificio que hai detrás e agora estánse vendo os resultados. Vos estades vendo os resultados. Nós que temos a suerte de máis ou menos velos máis a diario, vemos os resultados que ten esta banda. Pero esta banda non funcionaría se non fose polo seu director, Víctor Fernández. Fuerte aplauso para él. Ahora sí, vamos, antes de que a banda nos toque o último tema, vou pedir que suba ao escenario o alcalde do Grove, José Antonio Cacabelo, rexidor local, para darnos unhas palabras. Un aplauso para él, por favor. José. Que ninguén se preocupe que sí que non me toca cantar. Nada, moi boas noites a todos e a todas. Moitísimas gracias por vir aquí. A verdad que é un verdadeiro placer ver este auditorio municipal tan cheo como está hoxe. Os que estiveron o ano pasado xa saben a pequena historia deste concerto de fin de ano. Os que vos estrenades este ano, bueno, me permitides que vos conte moi rapidamente como xurdesto. Aquí Carlos Ouviña, director da Escola de Música, xaneiro 2023, é dicir, fai prácticamente un ano. Acababa de comenzar a Escola de Música facía 4 meses. Os que xa non salimos en fin de ano, primeiro de ano, pois estamos na casa vendo o concerto de fin de ano pola televisión. E se me ocurre, como unha broma, gravar un pequeno trociño dese concerto e mándollo a Carlos Ouviña. E dixen eu, cando se levante, mañán, pois falaremos. Aos 5 minutos me contesta e me di, estou no vendo tamén. Que significa ou que non saleu moito ou que aínda non se acostara. Pero, e como a Escola de Música acaba de iniciarse, dixenlle, Carlos, no Grove un ano destes no auditorio, que para unha das razóns polas que se fixe un auditorio como este. E el me dixo, eso está feito. En marzo non estaba nin feita nin constituída a Banda Municipal de Música
E en marzo me di, José, este ano temos concerto de fin de ano. E así foi como o ano pasado hubo ese concerto e este ano repetimos. Gracias principalmente a todas e cada unha das persoas, homes e mulleres que conforman esta banda de música, al cal sí que lles pido un fortísimo aplauso, porque son os protagonistas. Despois, bueno, os rapaces e rapazas que conforman este coro da Escola de Música, que hai que darlle pois o recoñecemento máis grande, porque desde logo son o presente e o futuro da música aquí no Grove. Por certo, aproveito o marxen de publicidade, creo que mo van a agradecer. A banda de música acabase de conformar como asociación cultural e, polo tanto, calquera de nós pode ser socio con unha mínima cuota anual. E, bueno, este concerto de fin de ano que faltan xa moi poucos días para que finalice este ano 2024, o que quería ser era simplemente un momento de divertimento, de alegría, de disfrute, de poder compartir con todos vostedes pois este momento antes de que finalice ano. Estamos buscando o xeito e a fórmula para traer aquí unha copa de champán e que todos podamos brindar polo ano que en nada vai a vir. E, polo tanto, igual que o ano pasado, e este o obxectivo deste concerto que organizamos desde o Concello Grove coa colaboración da Asociación de Banda de Música Municipal, é que o disfruten. E os que nos estén vendo en directo desde a casa ou desde calquer outro establecemento, que o disfruten, porque o que queríamos era compartir este momento para desexarlles a todos. E, bueno, imaginemos que todos temos unha copa de champán na man, que alcemos esa copa de champán, que brindemos e que desexémoslles a todos vostedes moi feliz 2025. Moitísimas gracias e boas noites. E agora, tras as palabras do alcalde do Grove, de José, estamos a piques de fechar, de poñer ese broche de ouro que dicíamos ao principio a este concerto de fin de ano. Pero aquí tamén estou para agradecer a toda esa xente que confía en que isto sexa posible. En primeiro lugar, o Concello do Grove, que aposta sempre por estas iniciativas e que aposta pola música. En segundo lugar, creo que ao final non tuveron máis traballo que dicirle a xente non hai entradas, pero os establecementos que desinteresadamente puxéronse como puntos de venda das entradas para o concerto de día de hoxe, hai que agradecerles, que foron Copimán, Bambi e Essential Home. Tamén non me podo olvidar de toda a xente do equipo técnico que está facendo posible que isto sexa unha realidade. Na parte técnica está Ceferino Bastos, Juan Carlos Aguín, Nico e Pedro Rozadas, e tamén o equipo de todo Grove que están traballando, que son Ramón Álvarez e Martín González. Para eles un fuertísimo aplauso. E xa, ahora, si eu veño a decir que isto se acaba e a pedir aplausos, E ahora, xa para acabar, quero que toda esta xente que pasou por aquí lle demos un fortísimo aplauso, unha ovación, un agarimo. Entonces, vos nos chamar e vamos a ir dando un aplauso un a un, porque vamos a dar un fuerte e caluroso aplauso a soprano Martina Castro. A soprano tamén meca Rita Dorado. E como non, o noso tenor César Torres.
E agora sí, antes de que deixemos xa o broche de oro para a banda de música, vou pedir a ovación da noite, porque xo dixo Víctor, volvo a decir eu, que tamén son Víctor, non sabedes o traballo que hai detrás de cada un dos nenos e nenas que forman o coro infantil de música da banda do Grove. Por favor, fuertísimo aplauso para todos eles. Ahora sí, moitísimas gracias, veciños e veciñas do Grove, que teñades un próspero 2025. Gracias por vir e ahora quedamos coa Marcha Radesky cos auténticos protagonistas desta noite. A banda de música do Grove. Bo ano! Necesito unha última colaboración. Sí? É algo moi fácil. Algo moi fácil. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos. Un público así mola moito, Madre mía. Felicidades. Ahora, si podes, para de temblar un poquillo, ¿vale? Necesitamos que toques, ¿vale? ¿Estamos?
recibela ben. Home, vin dar con agua, madre mía. Madre mía. A quen lle quedou champán atrás, pero por favor. Un auditorio cheno que quen truxera un pouco de champán, pero en serio.